todo houve unha xogada que marcou o partido. Estamos ese primeiro tanto, último minuto da primeira metade, é sempre un momento, bueno, que coincide todos os adestradores, últimos 5 minutos. Oviedo canto tempo levaba en segunda B, con presupostos impresionantes para a categoría. Desde Non era capaz. 2003. Non era capaz. É moi complicado, porque tens que acertar en segunda B, acertar nas fichaxes non é nada doado. Pero non acaba de enganchar a xente da Rioxa. Un pouco, digamos, que é o... Non sei se a pregunta, Gus, que ti que sei que estás posto nesto. Este é o Logroñés herdeiro do Logroñés? Golazo de Jordan. Este, un Logroñés subiu hai uns anos o Barea, creo que son 6 ou 7 anos, e o dono dunha empresa moi potente da Rioxa, a ter claro, comprou o equipo e cambiou o nome porque o Clube Deportivo Logroñés originario estaba de capa caída. O que pasa é que a afección nunca acabou de ver nesta Unión Deportiva Logroñés o sucesor... Entón, a Sociedade Deportiva Logroñés que está por debaixo noutra categoría? É outra cousa. Ese equipo comprou o escudo... Que lío.